A presenza de candorcas en augas galegas non é nova, senón que nos últimos anos veñense reportando numerosos avistamentos destes cetáceos que en ocasións interactúan coas embarcacións chegando a causarlles danos. O que si é sorprendente é a súa presenza en augas interiores da ría, como aconteceu este domingo co avistamento de varias candorcas no litoral de Ribeira. Xa o sábado pola tarde un veleiro que navegaba entre o Grove e Sálvora dou aviso da presenza dos animais que embestiron a embarcación causándolle danos no timón. Tras este incidente avanzaron cara ao interior da ría, onde foron avistadas o domingo pola mañá. Varias embarcacións deron aviso a Salvamento Marítimo, que mobilizou a Salvamar Sargadelos e a lancha de salvamento da Cruz Vermella con base en Ribeira. Ademais de emitir os correspondentes avisos de seguridade ás embarcacións que navegaban pola ría, o avistamento das candorcas provocou a suspensión da regata Gadis, que tiña previsto celebrar a súa segunda xornada o domingo. O Club Náutico de Ribeira adoptou esta medida preventiva para garantir a seguridade dos numerosos participantes nesta proba deportiva.